Ola, bos días, somos Sara e Lucía, alumnas do CIP FP Someso e estudantes do ciclo superior de proxectos de edificación. E xunto coa nosa compañeira Sofía, que hoxe non pudo estar aquí, somos as fundadoras de Refuxo. Refuxo consiste en vivendas modulares bioclimáticas feitas con ladrillos de roupa reciclada para solventar dúas problemáticas, o problema dos residuos téxtiles e o problema da vivenda. Eleximos un modelo cooperativo porque creemos que o que máis axusta aos nosos valores e ás nosas necesidades e, ademais, porque é un modelo democrático social. Ademais, sendo estudantes e traballadoras, nos permite flexibilidade para a conciliación horaria e, o tema da subvención inicial, que tamén nos favorece bastante. Estamos moi agradecidas e moi ilusionadas co premio. Ademais, naceu aquí nas aulas do CIP Someso como parte da asignatura de empresas. Grazas a Noa, a profesora que nos animou a participar, podemos estar hoxe aquí.